si te esforzas. Avanzamos tamén, e Galicia vai ser a primeira comunidade autónoma en ter un centro público de protonterapia, seguimos sendo no ano 2026, se todo vai como está previsto, pode empezar a funcionar antes de que remate o ano que ven, e isto nos sitúa nunha situación punteira, non só en sanidade pública, sino en algo tan importante e tan fundamental para a esperanza de tanta xente como é a loita contra o cancro e os avances en oncoloxía. Estamos dando pasos moi importantes en I máis G máis I, o noso I máis D, e ser elexidos para ter unha das poucas fábricas de inteligencia artificial que vai haber en toda Europa quere decir moito da excelencia investigadora, da excelencia científica e da retención do talento que temos en Galicia. Conseguimos tamén no plano político novas alcaldías para o Partido Popular de Galicia. E o que temos que facer agora, despois desas apostas e despois de eses cambios, é demostrar que os cambios merecían a pena e que os gobernos do Partido Popular se notan sempre e se notan para ben. E repetimos un ano máis o que para nós é unha rutina e o que para o resto de España, o decía Miguel e o sabemos todos, é unha excepción, que é conseguir aprobar os orzamentos un ano máis. Lle dou as gracias a todos os que fixeron posible. Está aquí o meu goberno e, polo tanto, moitísimas gracias por conseguir que Galicia siga sendo unha excepción de estabilidade. E, polo tanto, eu creo que o resumo deste pequeno balance, podíamos falar de moitas cousas máis que todos tedes na cabeza, é que temos un partido unido e forte, un goberno estable e unha Galicia que ten razóns con todos os problemas que temos por diante para ser optimistas. Isto nos ten que facer caer autocomplacencia? Non, nin de broma, todo o contrario. Isto que nos dá é un plus de obriga para seguir sendo máis responsables e para seguir traballando. E moito máis se vemos o que estamos vendo ao noso redor. Irresponsabilidade no goberno central, moitísima, por chamalo suavemente, Miguel o describía perfectamente, e irresponsabilidade nos partidos da oposición que temos en Galicia. Pouco máis vou a decir do Goberno Central, do Goberno do Estado, que non se saiba, e o que non se sabe todavía, o que vamos descubrindo cada día, o que intentan ocultar e se vai descubrindo, é que cada escándalo tapa o do día anterior. E estamos pendientes do que vai pasar no día seguinte. E as cousas que nos estamos enterando, que nos parecían imposibles, este goberno podrido, como decía Miguel Tellado, con toda a razón do mundo, creo que é algo que non discute absolutamente ninguén. Están abarcando todo o Código Penal, non hai ninguén libre de sospeita, e estamos vendo cousas tremendas. E insisto, o que supoño nos queda por ver. Ao final, isto non se pode, non nos podemos resignar a que sexa algo cotidiano, a que sexa algo que hai que aceptar como inevitable, por moito que o queiran ocultar, por moito que queiran mirar por outro lado, por moito que queiran negar a realidade, isto é insostible e, polo tanto, tense que acabar canto antes. Da oposición en Galicia, que vos vou a decir tamén, que non coñezamos, por resumilo suavemente, un partido nunha espiral de autodestrucción, como está o Partido Socialista de Galicia, increíble, cada día vemos unha cousa que nos sorprende máis e a conclusión ao final é que van camiño á irrelevancia máis absoluta, baseada na desunión, baseada nas incongruencias e baseado en que de repente se ven tantas cousas que moitos podíamos intuir. E ao lado o BNG, que por un lado consinte con todo, mira para outro lado, non é capaz de facer outra cousa que proclamas, pero nunca decisión, son os que os sosteñen en todas partes. Si tan pouco lles gusta, si tan insoportable creen que se está volvendo a situación, como se está volvendo no Partido Socialista, algo máis que palabras lles daría credibilidade para que non os identifiquemos agora mesmo co único que saben facer, que é a confrontación, a negativa a todo. Intentar incendiar as rúas, intentar incendiar o ámbito laboral e facer o que fan sempre, que ser un partido enfurruñado, un partido que dá leccións e un partido que ao final é absolutamente incongruente. Esa é a oposición que temos, por eso temos que ser especialmente responsables para o que temos que facer. Traballar o dobre.
Traballar o dobre e traballar de